12:40 de este mediodía. Seguimos con más Voces de Ferrol. Ahora mismo estamos en contacto con Vanessa Castro, que es la secretaria de la Asociación Amigos do Monasterio de Monfero. Esta asociación está lanzando una campaña para captar socios. Ya nos va a estar comentando Vanessa de esta nueva campaña. Bienvenida, buenos días, ¿qué tal? Hola, buen día, Victoria, moi ben. Que tal? Cal é o obxectivo desta campaña? O objetivo desta campaña é simplemente captar socios, ter máis socios. Estamos nun momento así que hai uns meses renovamos a xunta directiva, pusémonos con máis forza, máis reunións e máis traballo, pois a sacar adiante pois os obxectivos da asociación. Entón, o objetivo simplemente é ter máis socios para ter máis masa social, para poder vernos, o sea, para que se vexa que representamos o sentir da xente, sobre todo xa non da xente de Monfero, sino da xente do mundo inteiro que aprecia o patrimonio, que se sinte vinculado, sabes, a través dun espazo, como comento de Monfero, pois a identidade cultural que tanto une a xente. Cal é o obxectivo entonces da asociación puntualmente para o que non coñece o traballo que está a realizar a asociación ahora mismo coa renovación do mosteiro? Pois mira, os obxectivos principais da asociación son unha asociación xa que ten pois como 26, naceu no ano 2000, pois había traballo previo tamén. Entón, o objetivo, continuamos co mesmo objetivo dos fundadores e do inicio da asociación, que é a conservación do mosteiro de Monfero e que sexa un espazo cultural, un espazo de dinamización social e cultural para toda a cidadanía. O sea, un dos objetivos é conservar, que non se degrade máis, porque levamos décadas co convento pechado, o sea, que non se degrade máis e que sexa un espazo para o disfrute, para a actividade cultural, para a vinculación co territorio, para coñecemento, un espacio de disfrute para a xente. O mosteiro, como dicías anteriormente, necesita mantenimiento urxente. Cal é o problema máis grave que ten o monumento agora mesmo? Pois eu penso que o problema máis grande, tendo en conta pois a miña experiencia, dende que eu nacín e coñecín e pasei e estiven e disfrutei do convento, penso que o problema máis grande agora pois é que está cerrado e abandonado. Entón é como as casas ou como calquera cousa abandonada, está totalmente pechado, non está en uso. Entón esa falta de uso, de poder entrar, de poder disfrutar, de poder escoitar un recital de poesía, de poder falar cos veciños ali dentro, esa falta de uso é o que está levando a unha ruína, é unha degradación nos últimos 20 anos que é moito peor que cando estaba aberto. Quero dicir, agora, por exemplo, nestes últimos 20 anos nos que non podemos visitar o convento, pois nacen os pinos, as árbores no tellado, as cedras, montes de toxos dentro dos claustros. Hai unha degradación enorme. Entón, eu penso que se debe moito a falta de, o sea, unha cousa tamén, hai que dicir, pois, o pasotismo das administracións polo que fose, o non cumprimento dos convenios que se fixeron e todo eso, pero sobre todo a falta de uso, o estar así pechado, o non ter acceso. Entón, claro, nos últimos 20 anos, pois, está a degradar máis que se cadra que nos últimos 100. Bien, e cal é a administración que debería levar o mantenimento deste monasteiro? Sí. Claro, recordemos que o mosteiro de Monfero é un ben de interese cultural, pero que xa foi declarado Monumento Histórico Nacional no 1931. Entón, ten unha longa historia, é un mosteiro que pertence ao Arzobispado de Santiago, pero que no ano 2003 houve unha cesión por parte do Arzobispado á Xunta de Galicia. Pero era unha cesión na que era o mosteiro agás certos espazos como a igrexa, un muro que hai tamén románico que por onde se accede ao coro, pero ese tamén está pechada esa parte, outro espazo para a Asociación Amigos do Mosteiro, que xa neses convenios se falaba de reservar un espazo para a Asociación Amigos do Mosteiro. Entón, no 2003 houve un convenio, pero que se incumpriu, porque ese convenio tiña que ter comenzado as obras en 2 anos, nun prazo de 2 anos. Entón, en 2007 houve outro convenio entre o Arzobispado e a Xunta. Así que agora, quen se supón que tenga xestión por 50 anos, prorrogables a 25, dende o ano 2007, é a Xunta de Galicia. Desa parte, a outra sería o Arzobispado. E logo na igrexa do convento está a Oficina de Turismo Municipal, a Oficina de Turismo do Concello de Monfero. Entón, pois aí entran varias administracións. Están as administracións
estamos a cidadanía, que somos a veciñanza de Monfero, que nos sentimos tamén como parte responsable de defender pois este monumento que máis aló do que te vincula ca cultura e cun territorio importante que son estes elementos de unión, é que temos certo dereito tamén moral, porque pensa que dende, séculos e séculos, é un convento que comezou a construirse no século XII, pero construirse con moitísimo esforzo, non só o pago de foros, de impostos, tal, sino tamén foi un esforzo que foi posto pola cidadanía, pola veciñanza que construiu e traballou esas terras e construiu e aportou e pagou e todo iso. Entón, ver algo que vai cumprir 900 anos, dentro de menos dunha década vai ter 900 anos ese convento, e ver que está pechado, totalmente abandonado. Nos fixemos dentro da asociación, vamos facendo moito traballo, entón, estes anos atrás tamén fixemos os escritos, comunicados, pedindo ás administracións pertinentes, pois, que cuidase un pouco do monumento, que había que desbrozar dentro, que estaban medrando nos tellados as árbores, que as sedras estaban acabando, bueno, o Estado, pero tampouco tivemos resposta. Entón, agora nos vemos nun momento no que temos que poñer moito esforzo porque non pode seguir así esta situación. Espazo así. Ninguén dio resposta a esos escritos, ni acuse de recibo, ni por sí ni por non. Non, fixemos un escrito pola sede electrónica, pero non houve resposta. Eso foi no 2021. E o fixemos dende a Asociación Amigos do Mosteiro de Monfero e dende a Asociación Rural C, que tamén está en Monfero. Quero dicir que houve aí un interese, que temos un interese, estivemos facendo tamén outro tipo de investigacións sobre o convento, sobre todo a historia do convento, paseos guiados polos arredores, amosando como era a vida antes. Vamos facendo diferentes esforzos, pero dende a administración non sabemos nin cal é a situación, nin se queren facer algo, se van facer algo, porque non houve resposta desde entón. Claro. Que o máis importante, que é o que perde Monfero e que é o que perde Galicia cada ano que este mosteiro permanece pechado e deteriorándose? Pois mira, Galicia perde un referente cultural, que o Mosteiro de Monfero foi un referente a nivel cultural de innovación, de coñecemento en séculos anteriores, pero foi un referente en moitos sentidos. A súa biblioteca era das máis importantes de Galicia e de toda Europa. Viñan carros, a xente, a veciñanza na conta, como lles contaban que chegaban carros con libros, sabes, con pergaminos. Entón, que perdemos? Perdemos un símbolo da identidade cultural. Pero da identidade cultural, pero un símbolo que conecta a toda a cidadanía, tanto de Monfero como galega, como outra xente que chegan, ven o mosteiro e quedan abraiados de como semellante mosteiro, esas pedras, eses claustros enormes, esa maravilla desa natureza tan exuberante que temos en Monfero, toda a xente queda abraiada cando chega e o ve. Entón, que perdemos? Pois un referente e unha oportunidade de facer un espazo vivo no que xuntarnos a xente unidas de diferentes posicións, xente moi diferente, no que unirnos e darlle vida. Unha gran perda, de verdade te digo que unha gran perda. Por eso estamos agora mesmo intentando, pois, sabes, pois que haya máis xente na asociación que se asocien e tentar, pois, vamos tentar que entre todos, entre todas as administracións, entre a cidadanía, cantar máis xente mellor, pois que podamos reivindicar o mosteiro, un espazo. Por lo menos, xa non decimos restauralo, simplemente limpeza, consolidación e uso aberto á cidadanía, que tamén fomos responsables de que ese mosteiro estea aí. Como fai a cidadanía para chegarse á asociación e poder colaborar en esta campaña? Pois mira, en Instagram podrían facer tanto na página web da asociación como no Instagram da asociación. O Instagram é Amigos Mosteiro Monfero. Hai un enlace que pon feite socio. Entón, nese enlace ti vas directamente, esa podes facerte socio, está aí a Lei de Protección de Datos, para que se van usar os datos, unha cota gratuita, porque non vamos atrás se trata de facer masa, de dar a coñecer a situación. E así de simple. Repite o Instagram, por favor, así os oyentes poden atoparlo. Vale, Asociación Amigos Mosteiro.
Vale, entón, calqueira persona que esté oyendo en este momento pode colaborar facéndose socio, que no implica ningún coste económico, ayuda con esta campaña para recuperar o mosteiro de Monfero, que la verdad una joya en ruinas. Una joya en ruinas, totalmente. También me gustaría decir que claro, cada quen pode traer unhas ideas, pero penso que é importante, sería moi importante, que si se decide abrir ou non, ou facer, ou que facer con Mosteiro de Monfero, que debe haber, nos tempos que corren, debería haber un proceso aberto a toda a veciñanza e a cidadanía, no que conversar e chegar a acordos de que tipo de lugar queremos. Pois esperemos que... Mira, vouche dicir tamén, para que a xente que está aí escoitando a radio que apunte, que é máis directo igual así, a página web da asociación, e aí temos o enlace. Sí. Amigas do Mosteiro. Amigas en plural. Mosteiro, sí, de persoas amigas. amigasdomosteiro.wordpress.com. Perfecto. É mellor aí que Instagram, porque aí sabes máis directo. En Instagram a xente se perde por outros lares. Pois é outro canal que a xente pode ir a rebuscar información tamén.